Cine, teatro e música en directo compoñen o espectáculo Unha noite na Eira do Trigo, que volverá a recalar en Noia o xoves 4 de xaneiro. O musical ten unha mezcla de cine, teatro e música en directo, porque a música en directo pon, a banda sonora en directo pon Lao Cabán, que está dirixida musicalmente por Paradela e artísticamente por Dani do Pazo, e vai narrada en primeira persoa polo actor Pepo Suevos, neste caso, a primeira vez viu, son os dous, están Pepo Suevos e Manquiña, que xa colaboran con nós noutros musicais, pero neste caso vai ser Pepo, que foi o que tamén participou na reconstrucción do guión. Este musical, que constitúe un homenaxe a Los Tamara, xa colleitou grande éxito na súa preestrea na localidade, polo que os seus produtores decidiron iniciar a súa xira na Vila Noiesa, onde se prevén unha ou dúas funcións segundo a venda de entradas, que terán ademais carácter solidario. Isto vai ser o 4 de xaneiro no Teatro Coliseo Noela ás 6:30 da tarde. As entradas pódense adquirir a partir de mañán, de venres, de 8 a 9, na taquilla do Coliseo, e o martes 2 e mércores 3, tamén no Coliseo Noela, a esas mesmas horas, a partir das 8 da tarde, no Coliseo Noela. Temos claro que, se pasa como da outra vez, habilitaremos unha segunda función, que podía ser sobre as 8:30, 9. Pero primeiro vamos a empezar por completar unha, e pasamos á seguinte. O prezo das entradas é de 5 euros, donativo que se destina integramente a Cáritas e Cruz Vermella. Ademais do Concello, o espectáculo conta coa colaboración da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta.